Unha quincena de persoas formáronse nos cursos de marketing e vendas e de cociña e catering impulsados por Ámbar. Empresas locais participaron na parte práctica da formación. A Asociación Ámbar segue a promover a inclusión no mundo laboral das persoas con diversidade funcional. Para iso contaron un ano máis con dúas formacións que foron un éxito. Unha quincena de alumnos e alumnas adquiriron competencias grazas aos cursos de actividades de xestión, venda e promoción no comercio e de operacións básicas de cociña e pastelería. Nós creemos en elas, creemos moito nas persoas que teñen esa intención de formarse para o emprego. Desde Ámbar levamos uns anos promovendo que teñan as ferramentas necesarias para facelo. Rei destacou o apoio das familias dos concellos de Ribeira e Portodosón e das empresas que colaboraron para que o alumnado puidera facer as súas prácticas. Darvos as gracias a todos. É moi importante e fundamental, consideramos desde Ámbar, desde toda a organización de Ámbar, que as familias apoyedes sempre e que creades en eles, é fundamental. Entonces, eu, pola miña banda, agradecervos a todos a confianza en nós, a confianza nos profesionales de Ámbar. Creo que están facendo un bo traballo, pero vos sodes os que ao final diredes se o traballo mereceu a pena. Por parte de algunhas familias xa recibimos que sí. Estas formacións foron posibles grazas ao apoio da Fundación 11 e do Fondo Social Europeo. Fundación 11 foi a que financiou, digamos, os cursos así como máis largos de cociña e de marketing e ventas, se non me equivoco, e nos fixemos un pouco desde Inserta a parte de complemento desa formación coa parte de manipulación de alimentos e prevención de riesgos. Importante o apoio das familias e creo que é a terceira vez que veño a este acto e creo que cada vez o salón vai sendo máis pequeno. O sea, que igual para o ano necesitamos outro espacio máis amplio, porque se se continúa sumando xente, que está xenial, e ojalá que así seña. Destacou o traballo das persoas que se formaron nestes cursos e tamén do acompañamento que tiveron neste proceso. Do esforzo que tuvestes e o traballo que fixestes durante esta formación, pero tamén está ben que esteñan aquí as vosas familias, amigos e as persoas que vos acolleron en prácticas para apoiarvos neste día, que ao final é a finalización dun tempo, dun proceso que estivestes vivindo aquí con Ámbar e que ao final que está xenial que Ámbar vos apoie e os traballadores daqui sexan sempre tan profesionais e os acompañen, pero tamén demostra que as vosas familias vos apoian e as empresas que cada vez se suman máis ao que é a inclusión. Nesta ocasión, diversas empresas abriron as súas portas para que as persoas que fixeron o curso se formaran tamén na súa parte práctica. Firmas de Ribeira como Cuco Mimarte ou Trastiños, de Boiro como Gastro Lavarousa e de Rianxo como Astilleros Catoira. Os alumnos e alumnas recolleron os seus diplomas e os responsables das empresas compartiron o gran traballo que fixeron. Maravillosa, los clientes encantados con Adri, el buen hacer, y se iban con una sonrisa y viniendo al día siguiente para que Adri les volviera a atender. Yo repetiría todos los años. Pídolle disculpas, porque creo que non fun capaz de atenderche todo o que necesitabas. É que decir que sinto non colaborar máis ou non saber colaborar máis, que a veces é algo que temos na nosa tara, de verdade, que a temos. Nada, moitas gracias, Carlos. Foi un placer ter ali. Foi un gran compañeiro estes días que estuvo aí ao pé con Denise. Denise é un pouco vergonza, non se quiere levantar. Verdad, Diego? Sí, que son. Pero non é a primeira experiencia, xa tuve varias, e a verdad que encantados de poder colaborar e de ter xente a máis tan currante como Diego. Fue maravilloso tenerte en Mimarte, que eres un chico muy creativo, que tienes que confiar mucho en ti, porque todos desconfiamos en nuestro día a día mucho de nuestro valor y tú tienes un valor y un potencial enorme ahí dentro de esa cabecita. Eres un chico súper creativo y gracias porque yo te enseñé a ti, pero tú me has enseñado a mí mucho más. Y es que en el día a día nos ponemos límites que no existen y cuando son reales venid
venís todos vosotros para enseñarnos de que realmente no hay límites. Así que gracias.